Todo comeza un día cunha idea que se xunta a outra e outra e outra ata que aparecen as primeiras formas. Primeiro, a estrutura, cemento e forma, a base sobre a que todo comeza. Un espazo por construir, un lugar que aínda non sabía o que ia ser, ou quizás sí. Pode ser que el si soubera xa antes de chegar nós non só o que quería ser, senón como quería ser. Quizás foi el quen nos trouxo ata o monte da vila e guiounos, lentamente, a través dos seus desexos. Desde a osamenta, contempla o paso dos días e das mans que lle pasan unha vez e outra, enchendo de formas e cores a súa pel. Pouco a pouco, tesela a tesela. Cada escama é unha casa en construcción que hai que pensar cos ollos, coa luz de cada quen que observa o proceso. Os tempos do formigón son lentos, así que cada pausa no traballo é unha espera, un agardar polo visto e prace, pola dirección do próximo paso. Un ciclo repetido centos de veces: deseñar, cortar, lixar, colocar, deseñar, cortar, lixar, colocar, pero sempre un xesto único, porque cada peza garda un instante, un alento diferente. Como na vida, os cambios grábanse no corpo. No tempo das clases e algúns máis, traballando sempre da man dos que estiveron antes e abrindo camiños que virán despois. Ao longo dos cursos, o banco medra. Pero sempre sen presa, pois cada fragmento debe buscar o seu sitio, atopar o recuncho onde descansar e dende onde poder ver pasar as xeracións que virán tras de nós. Novas mans, novas ideas, as teselas buscan o sitio e sinalan o instante 1001 veces repetido, sempre igual e sempre distinto. Despois de 10 anos, o banco atopou a súa forma. Un banco que xa non pertence só a quen o fixo, senón a quen o habita. Un lugar para sentar, mirar, atoparse e permanecer.